Déixeme resumir aquí algunhas das razóns que expuxen na pasada semana na interpelación ao Ministro de Transportes para que se comprenda a importancia da P9 para Galiza e, por tanto, tamén a necesidade dun rescate que poña fin á concesión. Primeiro, porque a P9 articula o eixo atlántico do noso país, arredor do cal se agrupa 70% da poboación galega e a maior parte da actividade económica, así como infraestructuras relevantes, os 3 aeroportos galegos e todos os portos de interese xeral. Por tanto, continuar pagando portaxe durante 24 anos máis por unha vía máis que amortizada e castigar todos os galegos e galegas, especialmente os traballadores e traballadoras que teñen que utilizar esa vía a diario, e tamén as empresas que a empregan para moveren os seus produtos, quer decir, estafa para as persoas usuarias e perda de competitividade das empresas galegas frente ás españolas que si contan con vías de alta capacidade gratuitas e con transporte ferroviario de mercadorías. Segundo, porque representa unha discriminación evidente e inaceptável para a Galiza que obriga a continuar pagando unha empresa transnacional en canto no resto do Estado español as autoestradas de pagamento finalizaron as concesións aos 40 anos. Lembraba o ministro a semana pasada que nos últimos anos foron nada máis e nada menos que 1000 kilómetros que foron liberados de peaxes. Terceiro, porque a prórroga de 25 anos até 2048, aprobada por un goberno do Partido Popular de Aznar, para alén de inxusta, tamén foi irregular. Isto é o que considera a Comisión Europea, que abriu un expediente de infracción ao Estado español por esta prórroga que entende non axustada a dereito por non respetar o criterio de concorrencia competitiva. Aliás, o goberno do PP de Aznar procedeu a privatizar a empresa que xestionaba a P9, a Audasa, en 2003. A propia Comisión Europea considerou que a prórroga foi unha manobra para aumentar o valor da venda. Cuarto, porque existen precedentes na Unión Europea que serían aplicáveis neste caso. No concreto, unha sentenza do Tribunal de Xustiza da UE de 2019 en relación coa autoestrada italiana Livorno-Civitavecchia. En este caso, a Comisión alegou que a prórroga do prazo dunha concesión é unha modificación sustancial que require unha nova licitación, o que foi avalado por o Tribunal. Quinto, porque así as cousas, a concesión da P9 está condenada a desaparecer pola vía xudicial moito antes da finalización prevista no ano 2048. Isto é evidente, sabémolo todas as forzas políticas e, por tanto, non ten sentido demorar máis unha situación irregular que é má para a cidadanía galega. O que debe ser feito é por final a concesión canto antes se converter a P9 en libre de peaxe. Sexto, porque alén de ser máis xusto para a Galiza o rescate, é a solución mellor tamén, a máis vantaxosa para as arcas públicas. Un informe encargado polo BNG, Universidade da Coruña, realizado polos profesores Carlos Aymerich e José Antonio Blanco, con rigor técnico e xurídico, dá como resultado que a cantidade que custaría acabar coa concesión é bastante menor que a que foi barallada en reiteradas ocasións polo ministro, exactamente 904,7 millóns de euros. Tendo en conta que un ditame do Consello de Estado para a tramitación das bonificacións indicou que só por este concepto o Estado deberá reservar para o pagamento a Audasa até 2048 2.394 millóns, que serían ademais bastante máis se incluirmos as portaxes na sombra, resulta evidente que rescatar a autoestrada sae moito máis barato que non facelo. En concreto, o Estado aforraría até 2048 aproximadamente 1.489, casi 1.500 millóns de euros. Comprendo ben que calquera forza política das que hoxe están aquí pode optar por non dar credibilidade ao informe da Universidade da Coruña, a pesar da solvencia e rigor dos seus autores. Mais quero lembrar outros datos que avalan este mesmo criterio. Por un lado, en 2018, Globalvía adquiriu unha parte de Itinere, propietaria 100% de Audasa, valorando o total das accións de Itinere en 1.300 millóns de euros. En as mesmas datas,
o fondo neerlandés APG adquiriu unha porcentaxe tamén de Itinere, outorgándolle novamente unha valoración de 1.300 millóns de euros. Mais, atención, Itinere é moito máis que Audasa. Quer dicir, Audasa é só unha parte de Itinere e, por tanto, o que debe valorarse é unha porcentaxe necesariamente inferior a eses 1.300 millóns de euros. Mesmo o estudo que realizou, o que encargou o Goberno galego, e a pesar de yo encargaren a EPTISA, unha consultora relacionada directamente con Audasa, e, por tanto, que si tiver algún tipo de desvío, pois sería para favorecer a concesionaria, cifra o custo do rescate entre 1.612 e 2.355 millóns. Quer dicir que mesmo este estudo, os datos que dá indican que o rescate seguiría sendo vantaxoso para o Estado. En todo caso, o BNG propón nesta modificación que o Ministerio de Transporte comece por realizar un estudo propio sobre a mellor formulación xurídica e o custo que tería o rescate. Non parece serio rexeitar esta proposta, unánime, por certo, no Parlamento da Galiza, sen analizar primeiro como e canto vai custar. Nós temos a certeza de que o rescate será bon para os galegos e galegas e tamén para as arcas públicas. Mas tamén na interpelación abordamos outras dúas cuestións. Primeiro, que en canto non se produza o rescate, que se apliquen xa as novas bonificacións previstas no acordo de investidura asinado polo BNG e o Partido Socialista en xaneiro do ano 2023 e que aumenta os que xa están en vigor como consecuencia do acordo do ano 2020 para usuarios e usuarias superrecorrentes de 60 até 75% das peaxes establecidas. Por tanto, son un alivio fundamental para todos os usuarios e usuarias. Creemos que isto se pode facer para despois aumentalo tamén, aplicalo, como está previsto no acordo, a autoestrada AP53 Santiago-Lalín. E, por último, que se acelere, se axilice a tramitación da lei de transferencia da AP9 que hai neste Congreso. Non ten sentido seguilo demorando. Quero lembrar que foi aprobada no Parlamento de Galiza 5 veces, que foi debatida e aquí aceptada a trámite 4 veces, a diferencia é que unha vez o Partido Popular con maioría impediu mesmo o debate con Ana Pastor na presidencia. Agora temos a oportunidade de sacala adiante. E unha precisión final, non metemos a cuestión das bonificacións na proposta de resolución, porque aquí houbo a semana pasada un compromiso do ministro que se iba a facer este ano 2024 e, de facto, o venres pasado xa foi aprobado o trámite de urxencia no Ministerio para poder facer realidade este compromiso. Por tanto, confiamos en que efectivamente así sexa. Moito obrigado.